A tradición mariñeira da vila de Foz está presente en cada un dos seus recunchos, tamén no carácter dos seus veciños. Aquí, na lonxa, expóñense centos de pezas do mar, historia e calco de moitas das vidas dos maiores da localidade, para os que o mar era a única saída e o principal motor da economía. Un museo onde preservar para xeracións videiras o que foi o medio de vida dos seus antergos. A iniciativa de crear un museo do mar en Foz partiu dun grupo de mariñeiros retirados que desde anos foron recuperando e custodiando pezas e fondos documentais para poder expoñelos algún día e difundir así o pasado mariñeiro da vila. Tano Niñe e Salustiano Alonso, impulsores da iniciativa, conservan pezas realmente rechamantes, como este bombo de madeira de Castiñeiro, de 1920, obra de Racamonde de Santander, usado nas lonxas para regular as poxas de peixe, unha das xoias do museo. Pero hai moitos máis obxectos curiosos, a maioría procedente de doazóns. O escafandro utilizado na construción do peirao de Foz, cunchas, corais e incluso osos de balea. Máis dun focense recoñecerase tamén na valiosa colección de fotografías dos anos 60 que lucen na entrada, unha doazón do cronista oficial Suso Fernández, quen a recibiu do fotógrafo de Lugo Juan José e onde se retrata o oficio de mariñeiros, pescantinas e redeiras. Antigas sondas, áncoras, anzois e outros aparellos do mar completan unha colección chea de sentimento onde a implicación e o traballo dos seus impulsores queda máis que reflectido.